¡Hacemos todo tipo de plástico! ¡La mejor calidad! ¡Sacado de la ría! ¡Para usar de segunda man! ¡Todo que queirades! Bueno, pois estamos no mercadillo de Rianxo e queríamos concienciar da contaminación porque hai nada foi o Día da Terra, o día 22. Temos todo tipo de plásticos, todo tipo de derivados do petróleo. Tedes aquí plásticos para comprar. Barato, señores, barato. É un mercadillo no que expoñemos todo o lixo que recollemos nunha sola hora. Para poñer, por exemplo, un envase, pois 400 anos no que tarda en degradarse un yogur, outros 400. Un chicle, pois ao mellor o mesmo ou menos ou máis. Pois máis ou menos para que sepan o que están facendo a terra, o daño que están facendo no que tarda en degradarse as cousas que tiran ao suelo, ao mar. Mexillóns con plástico de todos os tamaños. Da man o mar, e do mar a boca, lixo para todos, entra como sale, sale como entra. Escoitaches ben o lixo de todos. Algúns reaccionan sorprendidos, outros simplemente pois non nos escoitaron, pero a maioría pois parece que lle interesa, damos folletos, de feito, ata nos dan solucións, darnos novas ideas. Pareceme simplemente unha experiencia que debería de vivir todo o mundo, porque ao final axudas un pouco ao mundo.